obrigatoriamente es necesario.
A continuación pasamos a entregar las medallas, la categoría sub-25. Entrega las medallas María Carmen Montañez Pineda, ejecutada delegada, la del Departamento de Órdenes de las Guerras. El niño Luis Araujo, primer ministro alcalde en los primeros deportes de Guardia de Guerras. Junto con ellos acompañan Desde la mesa de cada cadena nacional.
nesta ocasión atopámonos con Tino Alonso Araujo, primeiro tenente de alcalde e concelleiro de Deportes do Barco de Valdeorras. Moi bons días, Tino. Hola, que tal? Bos días, Analía. Bueno, primeiramente, na nosa federación gustaríamos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Bueno, agradecidos somos nós, o Concello do Barco, porque a Federación Galega de Karate pensara no Concello do Barco para organizar un evento tan potente, tan bonito, tan plástico e tan espectacular como o que estamos desfrutando aquí ahora mismo. O prazer é noso, atopámonos de novo un ano despois, pero bueno, nesta ocasión un campeonato incluso de maior trascendencia co anterior, xa que daqui sairán os clasificados para o Campeonato de España. Xusto, a ver, fai un ano estábamos na proba da Liga e agora estamos co Campeonato Galego de todas estas categorías que a verdade é que eu despois de ver o que acabo de ver estou encantadísimo e a calidade e o nivel que se ve aquí nestes tatamis é impresionante, polo tanto eu creo que daqui ao mellor sale incluso algún medallista a nivel nacional. Esperemos que sí, esperemos que así sexa. Gustaríamos saber, Tino, cal é a súa opinión sobre como se está levando a cabo o campeonato no día de hoxe? Bueno, pois eu non estou máis que encantado e maravillado porque o nivel de organización é que, decía yo ao presidente, decía yo a Óscar fai un rato, que me parece un nivel de campeonato de España, porque isto está funcionando como un reloxo, é dicir, vese que hai un ritmo de combates e o que me chamou moita atención, pois por exemplo o tema do VAR, entre comillas, no? O VAR que hai no fútbol, aquí tamén nun campeonato galego que haxa esa posibilidade de que se poida ver repetida unha das chaves ou das, non sei como lle chamades, as distintas técnicas e que inmediatamente se poida repetir e poidan os xuíces pois decidir se iso é correcto, non é correcto, se a decisión foi boa ou non foi boa. Oye, me parece que o nivel é máximo, desde logo. Sí, dende a nosa federación, continuamos traballando diariamente para darlle aos nosos deportistas as mellores calidades de competición e levar o karate galego a outro nivel. Hombre, desde logo eso se está vendo e eu vou a barrer un pouquiño aquí para casa, pois poñendo en valor o traballo que se está facendo aquí por parte de Nico, por parte do club do Riverstone, porque hai un montón de nenos, hai máis de 60 nenos ou 80, ahora mesmo non recordo exactamente a cifra, dos nenos e nenas que están practicando karate aquí no Concello do Barco, e iso quere decir que desde a Federación se están facendo as cousas ben, porque se eses nenos están aí e noutros clubs de toda Galicia, como todos os que están aquí participando hoxe, é porque hai un futuro para este deporte. Entonces, os nenos, cando se suman a un deporte, é porque ese deporte ten tirón, é porque ese deporte está funcionando. Estamos lo vendo hoxe aquí, polo tanto, pois nada, volver a decir o mismo que dixen antes, felicitar a Federación por este traballón que se está a facer. Moitísimas grazas. Por suposto, é imprescindible destacar o traballo de Nicolás Rodríguez, que é un dos maiores representantes do karate aquí no Barco de Valdeorras, así como unha figura importantísima na nosa federación, xunto co tristemente falecido José Luis Puente Murías. Xusto, a ver, Nicolás é alma mater do karate aquí en Valdeorras ahora mismo. Os 30 anos que debe de levar, polo que me comentou fai uns días, practicando karate e enseñando aos nenos, enseñando a xente que agora está levando outros clubes, pois por exemplo Raquel na Rúa, que tamén ten un montón de nenos aí funcionando. Evidentemente, sin unha persona que se desviva polo deporte, neste caso polo karate, temos outros exemplos aquí tamén no Barco noutros deportes, pero agora xa que estamos falando do karate, sin Nicolás probablemente isto non sería o que é e probablemente hoxe non estaríamos disfrutando deste campeonato aquí no Barco como estamos disfrutando. Por suposto, isto é grazas ao traballo e esforzo de todos, que ao final xuntos a unión dá estes resultados, non? Exactamente, a unión fai a forza e dende logo ese traballo en equipo e ese traballo ímprobo e ese traballo continuo que é o que están a facer e ese, a ver, eu sempre digo o mismo, aquí nos estamos nunha esquina de Galicia e cada vez que hai que moverse a moita distancia, porque cualquier actividade que hai
de cualquiera dos deportes implica pois moverte moitos kilómetros, centos de kilómetros en moitas ocasións, e iso non se consigue máis que coa voluntade da xente que está detrás destes clubes. Sen dúbida, ao final a implicación e as prioridades, non? Priorizar o karate, priorizar o deporte é o que dá lugar a este tipo de eventos, non? Que, bueno, tamén nos gustaría preguntarche, Tino, que opinas sobre a realización deste tipo de eventos para o Concello? A ver, totalmente de acordo, ademais é que para o Concello este é unha bendición, é un regalo, porque evidentemente disfrutamos dunha parte que é a parte deportiva, disfrutamos moitísimo, pero nós desde o Concello tamén o vemos como unha oportunidade para o propio Concello, porque é unha mostra, estamos mostrando o noso Concello a todo o resto, neste caso de Galicia, porque é un campeonato galego. Entón, hoxe hai aquí 400 nenos, pero viñeron tamén os papás, as mamás, os abuelos, os tíos, veu a familia, moitos deles probablemente non conocían o Barco, non conocían Valdeorras, non conocían esta parte de Galicia, agora a conocen, e eu espero que se leven unha imaxen e que se leven unha impresión o máis positiva posible e que volvan, porque aquí, desde logo, a xente vai nos a recibir por brazos abertos e que veñan a disfrutar desta terra, que hai moito que disfrutar aquí. De seguro que sí, bueno, de feito, moitos de nós o ano pasado coñecemos este maravilloso concello, non? Pola realización dunha das fases da nosa liga. Estou segurísima de que todos os nosos competidores e os seus familiares están encantados de volver a disfrutar de todo o que nos aporta o Barco de Valdeorras. Eso espero, e iso é a nosa intención, e desde logo volvo a repetir, aquí van a ser recibidos por brazos abertos e van a disfrutar do Val. Estamos a 325 metros de altura, temos o río Sila aí ao lado, pero que aquí ao lado eu sempre lle digo o mesmo a moita xente que venga que quere facer algo de actividade na natureza, tú poste unha mochila ao lombo aquí no barco a 325 metros e aquí ao lado, camiñando, chegas a 1600 metros en poucas horas. Entón, estamos nun entorno natural privilegiado, en un entorno que, hombre, somos a Villa da Cordialidade, pero donde nadie é forasteiro, polo tanto, pois convidar a todo o mundo a que volva a repetir e que veña por aquí por Valdeorras, que van a disfrutar. Totalmente de acordo, ademais ofrecenos todo tipo de servizos, turismo, bueno, destacando tamén a industria da pizarra e as médulas, que é patrimonio da humanidade. Bueno, as médulas, aínda que non son do Barco ou de Valdeorras, pero están aí no límite, son da provincia de León, pertenecen á provincia de León, pertenecen ao Bierzo, pero é como se foran nosas tamén, polo menos unha parte delas, porque están a 20 kilómetros de aquí, o cual tú podes vir e facer centro aquí, pero que tes as médulas, podes disfrutar de todo o que comentei antes da montaña, subes aí a Fonte da Cova que está a 1700 e pico metros, temos Manzaneda moi cerca, temos as ermitas, temos un entorno natural envidiable, temos a posibilidade de practicar deportes acuáticos, en fin, aquí sin deixar de falar do mundo do viño, que tamén hai que falar do mundo do viño, o godello ahora mismo a nivel mundial, non estou falando a nivel de España, estou falando a nivel mundial, é o viño blanco punteiro, é o que todo o mundo quere ter nas súas, os restaurantes nas súas cartas, e pois a xente quere probar ese viño godello, polo tanto, pois en fin, eu creo que temos casi todo. Non temos mar, pero temos casi todo o que podemos pedir dun concello de interior. Sen dúbida, un concello super ben situado, moi completo, ofrecendo moitísimos servizos. Nos da nosa federación agradecemos moitísimo o seu traballo como primeiro tenente de alcalde e concelleiro de deportes. Esperamos contar co seu apoio para volver a realizar un dos nosos campeonatos aquí no seu concello o próximo ano. Por suposto que contaré o apoio, faltaría máis. Bueno, non quería rematar sin darlle as gracias neste caso á Deputación de Ourense, que é a que realmente fai a aportación económica para que o campeonato se celebre aquí no Barco, pero vamos, as portas están abertas e ojalá dentro dun ano outro campeonato como este ou parecido, pero que volvamos a ter karate aquí no Barco. Iso esperamos, nos estaremos encantados de volver aquí no próximo ano. Así que, bueno, Tino, moitísimas grazas pola súa presenza hoxe aquí e pola súa entrevista. Gracias a vos e, os dito, aquí vos esperamos cando queirades. Ata a próxima. Gracias.
días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité xuvenil masculino menos de 60 kilos. Moi boas tardes, chicos. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos dous por conseguir estas medallas. Gracias. Moitas gracias. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? Brais Ventoso, Club Nantes Naveira. José Suárez García e de Buxicai. Bueno, chicos, para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou saber o vosso obxectivo? No. Sales super sorprendidos, entonces, supoño que para ben. Gracias. Sí. Contádenos, cantas horas lle dedicades semanalmente a facer karate? Unha semana, unha hora. Unhas 3 ou 2. E aparte, comité tamén realizades kata? Ou simplemente vos centrades nesta modalidade? Tamén realizamos kata. Eu xogo no comité. Bueno, temos aquí de todo. E bueno, chicos, nos combates de hoxe credes que houve moita competencia? Ou foi fácil pasalos? Non foi fácil pasalos, aínda que sufrín bastante, pero non foi fácil pasalos. O primeiro foi máis fácil, pero o segundo... Vaise complicando coas rondas, verdad? Sí. Bueno, chicos, pues a que vamos a dedicar esta medalla? Ao meu profesor, ao meu clube e a miña familia que me está apoiando en todo momento. Ao meu profesor, ao meu club e a miña familia tamén. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo, chicos. Grazas. Moitas grazas.
Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Nicolás Rodríguez, seleccionador galego de kata, entrenador do club Riverstone e competidor nacional. Moi boas tardes, Nico. Buenas tardes, sí, o de competidor nacional, pois eso é puntual, non é continuo, cando me encontro ben compito, cando non quedo na casa. Bueno, Nico, primeiramente, na nosa federación, gustaríamos agradecerche a gran labor que realizas nesta gran familia do karate galego. Bueno, a verdade que a Federación de Kata somos dous compañeiros, Noelia Cortiñas e eu. Hai dous estilos mayoritarios de karate, e, bueno, Noelia controla muchísimo de Sitorio, Goju, e eu, pues, bueno, pues, fago o que podo no estilo Shotokan, porque dentro do estilo Shotokan tamén hai xente que, hai profesores que o fai moi ben, que poden estar aí tamén, non estou ben, o sea, que non é ningún alarde. Bueno, Nico, como xa todos sabemos, eres un dos maiores referentes do karate valdeorrés. Que nos poderías contar sobre a evolución do karate na comarca e do karate galego en xeral? Bueno, do karate galego, pues, tengo que decir que de unos anos por aquí isto unha calidad excelente, que xente que tiñamos antes un concepto que facía moi ben, pues, xa fai normal, hai outros que están subindo de nivel, e que hai un clubs que están resurgindo. Antes había 3 ou 4 que parecía que eran os que facían solo karate, pero ahora xa temos unha serie de clubes que están aí no Gallero e están por os seus propios méritos, non? Ahora mesmo aquí en Valdeorras, pois, estou eu, no Riverstone, que traballamos a competición, porque non é o mínimo facer karate que traballar a facer karate e competir. Despois está tamén Raquel, que está con club xa na rúa, e eso é aquí en Valdeorras. Despois a nivel orense, pois temos, pois fíjate, o de Maceda, temos tamén o de Tsukami, e bueno, o de Xinzo tamén creo que está aí. Entón, pois, ahora mesmo aquí en Orense estamos intentando subir o nivel, que non é fácil, porque en toda Galicia o nivel tamén subiu muchísimo. Por suposto, ao final aquí todos estamos traballando para o mesmo, non? E a competitividade é cada vez maior. Sí, aparte é bon ter competitividade, porque parece que se non temos competencia, que nos acomodamos e que pois xa nos vale cualquier cousa, que un pouquiño ganar e tal, pero cando tens competencia, cando te empezas a poñer as pilas e subir de nivel. Eu creo que para subir de nivel tens que ter competencia, se non tens competencia quedaste estancado, pero é por antonomasia do ser humano. Se non tens a que mellorar, pois vas acomodando, e cando te das conta, estás por abaixo. Totalmente de acordo, ao final esa presión é o que nos fai crecer, non? E mellorar diariamente para seguir crecendo como deportistas e tamén como persoas, non? Pois claro, é que, pero en todos os aspectos da vida, tú, se no colegio non tuveras exámenes, que hai estudiado? Aquí, pois, é unha forma de poñerte a prova cada vez que veis a competir, porque aquí todos ven a ganar, todo o mundo ven a ganar, pero veces ganase, outras veces non, outras veces casi, entonces, nese xogo de casi vou ganando, despois, pois é onde empezas a crecer. Cando tens competencia, ostras, tens que te poñer as pilas. Entonces, a competencia sana é necesaria, porque senón involucionamos, en vez de evolucionar, involucionamos. Sen ninguna dúbida. Bueno, ademais, Nico, tienes unha persoa moi polifacética, non? Supón algún problema compaxinar a túa faceta de seleccionador galego de kata, entrenador do club Riverstone e aínda por riba competidor? Bueno, a ver, eso hai veces que pensas que tamén tens que ter familia, e hai veces que tens que conciliar, e hai veces que... Pero, bueno, como é unha pasión que tens desde pequeno, pois creo que casi todo vai en función do que faga en karate. A seleccionador, pois é o que me toca, pois cada fin de semana, pois arrancar para Santiago, para o Campeonato de España, e como entrenador do club Riverstone, de lunes a viernes, e despois, pois, bueno, algún fin de semana, por cualquier circunstancia, que é raro que non teña que ir a algún tema da federación, pues tamén nos concentro sábado ou domingo, porque se queremos competir neste nivel, temos que entrenar un nivel a outro. Non para decir, no, bueno, que a mitad de horas chegan. Se día a nivel gallego, cualquiera se pode facer un nivel. Por suposto, aquí amosase a gran implicación, ¿no? Priorizar o karate por riba de todo, que bueno, todo isto ven pola gran pasión que sintes por este deporte. Sí, porque se non fora así, eu creo que xa non estaría dando clases de karate. Si é certo que teis alumnos que te motivan, tú motivas aos alumnos, e iso é recíproco todo, non?
eles ven en ti que teis ilusión, e eles contagianse desa ilusión e intentan pois, ilusionarse ca túa ilusión, non é toda a pescadilla que se morda a cola. Pero, bueno, eu disfruto cada día do karate, que é o máis importante. Senón eu creo que xa non estaría nin de seleccionador, nin de profesor, nin faría outra cousa. Bueno, ti como referente, exemplo para os teus alumnos, que nos poderías contar sobre os teus logros máis destacados como competidor? Bueno, mira, eu outro día fixerme unha pregunta parecida aquí nun colegio que ten unha radio, Fain Radio, e algúns dos alumnos que están nese colegio pois pedironme que fore ali tamén a entrevistarme destas cousas. Eu pensei que non iban a facer unha pregunta desas. Tamén saliu unha pregunta así parecida: qual foi o teu logro que máis ilusión che fixo? Claro, pois é certo que de veterano pois foi segundo de España de estilos, pois estuve nas semifinales dun campeonato, pero a min o que máis me marcou no seu momento, porque daquela era moi difícil estar nunha semifinal dun campeonato de España cando competía en senior, que bueno, pois pasei nunha semifinal estando campeón do mundo, estando os campeóns de Europa e todo eso, colarte nunha semifinal dun campeonato de España, aquela, ou se ve que é a primeira que eu pasei, aquela marcoume e dixen, bueno, se eles ten dos brazos ou das pernas fain, eu tamén teño que fazer así, porque teño dos brazos ou das pernas. É cuestión de entrenar e dedicarlle horas. Esa foi a que máis despois. Pois, obviamente, pois, ganar campeonatos gallegos, estar en campeonato de España, despois de veterano xa, porque xa teño unha edad, xa non é aqueles 20 anos, pois seguir estando aí na pomada de estar entre os 4 ou 5 millóns de España, pois, bueno, pero xa, claro, estamos falando de veteranos, non da categoría absoluta senior, que foi onde eu teño ainda a medalla de semifinalista. Despois, bueno, a ilusión que teño agora é os logros cos alumnos. Cando ves un alumno que ves que está traballando, que se implica, e que despois chega, pois hai veces que traballas moito e podes perder, pero que se encima traballas e tens resultados, pois, claro, é moi gratificante. O profesor é como, pois, digamos, como docente do karate, como docente. Imagino que, bueno, será todo un orgullo, ¿no? Porque, como xa sabemos, tes alumnos do teu club a un máximo nivel na competición nacional. Bueno, gustaríanos saber cales son os obxectivos que te gustaría cadar cos teus nenos no futuro. Bueno, a ver, a nivel nacional hai que entender de que é moi difícil. A nivel nacional, España, fíjate, somos campeóns olímpicos en femenino, son campeóns olímpicos en masculino, hasta que se faga outra olimpiada. Entonces, pues, a nivel nacional, pues, hai moitas provincias, autonomías, e moitos clubes a nivel nacional que ten un nivelazo estratosférico. A cuestión é ir acercándose a esos. Moitas veces vamos a ligas nacionales e dicen, pero non ganas. Digo, sí, pero hai que ganar a nivel nacional, estás entre os 3 millóns do mundo. Entonces, pues, o mellor é que hai que ir collendo experiencia, ir mirando como traballan outros clubes, como traballan outros profesores incluso, e ir intentando incrementalo no teu día a día. É moi difícil a nivel nacional, pero bueno, hai que intentalo. Se non o intentas, eu, como nunca fui na Lúa, non sei o que é a Lúa. Ahora, se fora a Lúa e vira o que hai na Lúa, diría, bueno, pues ahora na Lúa hai esto. Por eso, se non vas a competir a nivel nacional, a primeira vez que vas ali, chegas a que é isto. Eu a primeira vez que fui a competir a nivel nacional, porque a selección gallega, que foi unha Mato España, que acordo que fora en Madrid, no Palacio de Deportes daquela, e claro, eu cheguei ali pensando que era un crack, me cago la mar, si lo hagan aqueles karateguis, aquí no parece os perros cando se enfadan cos outros, que con os pelos de punta enseñan os dentes, e digo, se levaban os karateguis, e madre mía, pero isto está normal. Claro, estábamos nun campeonato de España, non estábamos nun campeonato de 3 ou 4. Entonces, pues, bueno, pues, esas experiencias que vas collendo, repetimos, nada máis. Por suposto, ao final nada se consegue da noite para o día, non? A base dos resultados é a constancia, o esforzo e o non rendirse, non? O creer que tamén se pode chegar aí. Se outros chegaron, por que non vamos a chegarnos, verdad? Claro, ese é o lema. Oye, se outros chegan, por que nos non? Pois os outros rapaces entrenan, nos tamén. Que pasa? Que ao mellor facíamos falta dedicarlle un poquinho máis de horas. Pois sí, posiblemente, pero tamén entendo que nestas edades os rapaces tamén ten que estudiar e ten que facer máis cousas. Eu teño alumnos que non só fain karate, fain fútbol, tenis, fain atletismo, entonces, e tamén son bons nos outros deportes. Entonces, pois, centralos solo no karate é moi complicado. Ahora, o que é bon, ao final, sale bon en karate, en fútbol, en todo.
Entón, o que hai que facer é deportistas. E despois, se fai karate, pois é un cantado de que fai karate. Outros algúns van sempre para o fútbol, outros van sempre para o atletismo, pero bueno, tú tens que seguir traballando para que se queren evolucionar no karate, fagan eso para evolucionar. Por suposto, ao final é cuestión de prioridades, non? E bueno, temos aquí moitísimas promesas do karate galego que esperemos que máis de un suba para arriba, verdad? Eu penso que Galicia ahora mismo xa ten uns competidores que a nivel nacional xa empezan a morder, o sea que non é o mismo ver o karate gallego hai 10 anos que ver agora. Agora ves o karate gallego, bueno, xa ver no senior tivemos 2 ou 3 medallas no senior. Despois nas Junior League, nas Premier League, temos xente que temos agora, por exemplo, a Eva, son gallegas. O sea, que moitas veces parece que os gallegos, pues, non, Galicia ten moi bon nivel. E agora nestas categorías o nivel subiu muitísimo. Por iso aí está, que antes os do meu club decían, bueno, que nos íbamos a unha liga gallega, asegurábamos 14 medallas. Pero ahora xa non se aseguran. Ahora xa hai outros clubes, pues mira, o Liga Sport, o Maceda, hai un montón de clubes que pegaron un subidón tremendo. Por qué? Porque ten ilusión. É porque ten fame de chegar arriba, onde están todos os bois. Entonces, ahora mismo Galicia ten un nivel excelente. Que o mellor a nivel nacional nos falta un pouquiño, pois é cuestión de traballar e poñerse mãos a la obra. Totalmente de acordo. Ademais, o esforzo de todos tamén se incentivan uns clubs aos outros, non? Cando ven resultados. É un incentivo común a todos. Pois claro, é que cando hai competencia, tú tes postas pilas, se non hai competencia, relájaste. É bon, pois mira, agora hai aquel que ben o fai aquel, pois xa me poño as pilas, pero aquel tamén o fai ben. Entonces, pois tamén teño que poñer as pilas. É que agora, en cada categoría, temos 6 ou 7 rapaces que cualquera deles pode ganar, ou cualquera deles pode estar no podio. Pois é o que hai, pero ese é bon. Fai que crezcamos técnicamente, que crezcamos en sabiduría, en todo. Porque se queremos chegar arriba, onde están a nivel nacional, temos que empezar desde a base, desde abaixo, para chegar arriba. Totalmente de acordo, Nico. E bueno, xa en canto a ti, como competidor, cales son os teus próximos obxectivos? Que nos podes adiantar? Bueno, eu estaba preparando este ano o Campeonato Gallego, o Campeonato de España, xa empecé a fazer a preparación física en agosto, pensando en xa estar en diciembre a tope, pero claro, un ten xa unha edad, entonces pois empecé a sair a correr, empecé a tocar as pesas, a entrenar, e claro, incluso facendo doble sesión, como cando tiña 20 anos, pero non son xa os 20 anos, entonces un día, pum, o tendón rotuliano que se queixou, tuve que parar e dixo, ostras, pero agora que xa estaba con unha moto, teño que parar. Bueno, empezou a estar ben o tendón rotuliano e de repente unha destas que estou entrenando unha lumbalgia, digo, pois xa non son aquel rapaz de 20 anos. Entonces, bueno, estou pensando en volver a competir este ano a nivel nacional no Campeonato de España de veteranos, pero non o podo garantizar porque, mira, tamén quería competir no gallego e non pude. Entonces, pues, bueno, eu tamén teño que priorizar a salud, porque como teño que estar ben para dar clases, se non dirá clases, pois digo, bueno, non sei, se rompo unha perna non pasa nada, pero eu necesito estar ben físicamente para dar as minhas clases de todos os días e para estar na selección gallega, obviamente. Bueno, a pesar de todos los contratempos, esperamos que consigas todos esos objetivos que tes en mente, bueno, y por supuesto con todo apoyo da Federación. Sí, no, a verdad que todo hai que dicilo, a Federación dos anos que aquí, pois, pegou un crecemento tremendo, ademais potenciando os que queren competir de verdad, os que se queren dedicar a isto. A Federación hai que reconocer que, bueno, tanto o presidente como o director técnico como os seleccionadores, todos estamos tirando nunha mesma dirección que fai que isto crezca. Eu nunca digo, Nicolás, non, todos. Se todos remamos nunha dirección, o máis fácil é que crezcamos. Se empezamos a tirar uns por un lado, outros por outro, que podemos estancarnos e non é posible. Agradecer a Federación, obviamente, porque sin a Federación non poderíamos facer con todo este campeonato. Claro, tamén as institucións que son as que ponen os cuartos e todo eso, porque tamén hai que poner cuartos para isto. E despois, claro, os pais, os rapaces, e os rapaces en sí, por seguir con esta ilusión que sembras, que moitas veces non se recolle. Neste caso, pois, sembrase e recollese. Pois encantado. O que sea de competición de cara
os meus campeonatos de España, pois non chego a lograr, porque penín primeiro esa non. Ahora xa a competir, sí, me encanta salir aí, sinto que case outra vez mozo, pero hai veces que hai que aparcar eso e dicir, bueno, vamos a pensar en eso. Por suposto, ao final é o máis importante, pero bueno, esperemos conseguir resultados favorables de todo isto e que haxa un bon final. Pero bueno, xa en canto a este campeonato, había xa, Nico, 24 anos que non se realizaba un campeonato galego aquí no Barco de Valdeorras, dende o ano 2000. Supoño que isto para ti supondrá unha gran alegría, non? Bueno, vou dicir unha cosa, levaba moito tempo porque, bueno, moitas veces un campeonato desta índole, pues, vale cuartos, vale moitos cuartos, e é moi complicado traer por unha villa tan pequena como Barco comparado con Santiago, Vigo, Coruña, Ferrol, Vigo. É moi difícil porque non hai presupuestos tan grandes, pero bueno, aquí o ano pasado trouxes unha liga gallega que foi un resultado estupendo, a xente quedou moi contenta e bueno, como viron que é un espectáculo, ademais de cara ao público, de cara a xente que ven a visitar o Barco e todo eso, pois dixemos, por que non poder intentar facer un campeonato gallego? Ao final de todo, pois tamén o Riverstone, o cartel aquí de Valdeorras tamén merece que os vexan aquí na súa casa, porque a nos os que tanto Xar como Riverstone vemos en toda Galicia, en toda España, e sin embargo aquí no Barco non nos vía naide, porque como non se facían campeonatos de aquí, pues non nos vía naide. Entón, bueno, saliu por unha serie de pais que había que facer algo no Barco e tal, pero Arandela é Arandela. E bueno, pues empezaron a mover aí unha serie de cables e bueno, pudo se facer este campeonato, que espero que non sea nin o último nin o penúltimo, que sea, eu penso que o Barco merece ter, se non é todos os anos, cada segundo ano, depende das institucións que son os que fan imposible que isto sea. Bueno, eso esperamos nós tamén, o prazer enoso de estar aquí, bueno, con anfitrións tan maravillosos, dá gusto realizar os campeonatos. A ver, eu intento facelo fácil, todo que eu poda sumar eu vou a facer, pero bueno, tamén é certo que a Federación ten infraestructura, unha serie de xente que traballa encomiablemente, entonces, pues bueno, isto é loable porque hai xente moi profesional dentro deste deporte. Bueno, Nico, pois unha vez máis dende a nosa federación agradecerche pois o arduo traballo e esforzo non realizado por ti para o noso equipo durante todos estes anos, xa que é unha figura fundamental para que todo isto funcione. Bueno, pero é unha figura, pero ao final son unha pieza máis deste puzzle, entonces eu creo que eu fago o que podo, que na miña mão este, pero eu creo que hai que felicitar a todos, tanto técnicos como staff, como coach, como rapaces, como pais, porque todos temos que remar na mesma dirección. E min, eu teño que poñer o meu grau de area, pero os outros tamén o poñen, o sea que eu, pero os outros tamén, Por suposto, isto é un proxecto moi prometedor e de seguro que daqui sairán moi bons resultados. Eu espero, e agora xa temos a preselección para a semana que ven, o domingo da semana que ven, e bueno, vamos a ver os rapaces que contamos para ir ao Campeonato de España, que eu creo que por parte da Federación e por parte dos seleccionadores temos máis ou menos claro unha serie de conceptos para que os rapaces vayan ao Campeonato de España. Pero de aquí, hoxe en día, pois ali un podium correcto. Os mellores están arriba e non hai máis. Hai que contar con eles. É certo que hai algún rapaz que non se clasificou porque creo que dixo unha cata, fixo outra, pero que o rapaz é bon, hai que seguir contando con ele, porque se non podes decir non, hai que quedou no podio, entón, pues, habrá rapaces que se chamen igual, aunque o mellor non vai ao Campeonato de España, pero se están para ir ao Campeonato de España, que están nas seleccións gallegas xa, pues, por que non contar con eles? É o que teño que dicir, para nós. Por suposto, ao final, o criterio non dos seleccionadores é o máis importante. Bueno, de seguro que Galicia terá unha representación excelente no Campeonato Nacional. Sí, bueno, os seleccionadores somos unha parte importante, pero os árbitros tamén, que son os que ponen os rapaces no podio. Eu, ao final, vou chamar os que están no podio. O mellor, se sei de algún, en algún caso, que sei que se confundiu de cata, pero sei que o rapaz pues, está sempre entre os 2-3 millóns de Galicia, eu non podo prescindir dun rapaz desos, porque eu teño que velo tamén. O mellor,
pois merece ir el en o que quedou terceiro, non sei se me explico. Entón, pois, bueno, miramos a forma de ser o máis xusto posible. Ahora, todo isto solo se pode facer se hai un bon rollo e se hai ganas de facer as cousas. Totalmente de acordo, veremos os resultados no Campeonato Nacional. Así que moitísimas gracias, Nico, por todas as túas aportacións por esta entrevista. Pois nada, gracias a vos, porque, bueno, eu tampouco son de moito falar, normalmente non falo moito na televisión e na radio, e, bueno, pois, o mellor improvisando, pois, hai cousas que digo, que o mellor digo, ostras, pois, esta palabra non é a correcta, pero, bueno, eu explícome e digo que sinto. Antes me dicías que, mira, vouche fazer outras, non, fai máis preguntas que queiras, porque eu vouche contestar tal cual máis preguntas, non quero saber que preguntas me faz. Se me equivoco, pois é un problema. Ao final, a sinceridade e a espontaneidade é o que máis se ten que valorar, non? Eu é o que fago todos os días, eu traballo a espontaneidade, é como nun combate, non podes decir, non, pégame na cara, non, venche o puñetazo e tú tens que defenderte como sea, entonces, pues, isto fago unha pregunta que exactamente tengo que contestar así, no, me preguntas e contesto. Totalmente de acordo. Moitísimas grazas, Nico, e, bueno, vémonos na próxima. Cando tú queiras, cando queirades vos, estaré. No que eu poda sumar e dicir, a vosa disposición. Moitas gracias a vos. Grazas a ti. Días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de cata juvenil femenino. Moi boas tardes, chicas. Hola. Buenos días. Bueno, primeiro darvos a noraboas todas por conseguir estas medallas. Moitas grazas. Muchas gracias. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Chloe Yanin González del Riverstone. Aina y del Riverstone. Bueno, chicas, hoxe ganando en casa. Como vos sentides? Ben, feliz. Bien. Estabades máis nerviosas ao competir en casa ou polo contrario? Menos nerviosa. A ver, al principio estaba muy nerviosa, pero luego ya fui. Bueno, por lo que vemos non se afectou en absoluto. No. Bueno, chicas, de todas as catas que fixeches, cal credes que foi a que mellor vos saiu? Empe. O Cancuso o Unsu. Bueno, temos aquí de todas as opinións. Bueno, chicas, pois esta medalla que nos vamos a dedicar hoxe aquí dende o barco de Valdeorras. Aos meus pais, a miña hermana e a miña... A mi coach, a mis compañeros de karate y a mi club y a mi abuelo. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas, chicas, e enhoraboa de novo. Grazas. Gracias. Perfecto, chicas, muchísimas gracias. Chao, chao.
A todos, a todas, atopámonos con oso medallista na categoría de cata cadete masculino. Moi boas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro enhorabuena por conseguir estas medallas. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Nicolás del Riverstone. Bueno, Nico, hoxe competindo en casa, como foron as túas sensacións? Moi boas, a verdad. Mais seres queridos vendome aquí no pabellón, é moi ben a sensación de competir en casa. Polo que vemos, sentouche bastante ben o apoio, verdad? Verdad. Contanos, das catas que fixeches hoxe, cal foi a que mellor te saiu? En fi, carai. Unha cata que moitos competidores a recoñecen no podio, non? Soe ser exitosa. A ver, yo ahora EMPI, como empeoré en EMPI, pero aprendí más catas, pero empeoré en EMPI. Como ahora trabajo menos, empeoré EMPI. Pero ahora como trabajo más catas, pues dejé de lado EMPI. Y por eso no me salió. Bueno, non pasa nada, seguro que para a próxima iso non nos pasa, verdad? ¿Verdad? Bueno, ahora intentar trabajar más y llegar a primero. Efectivamente, para eso estamos, para aprender día a día. E bueno, contanos, de vir a competir, cal é a túa parte preferida? Pues cuando entregan el medallero. A ver, como dice mi profe de música, que cuando entrenas es cuando compites por la medalla y cuando vas al campeonato es cuando la recoges. Totalmente de acordo, Nico. Así que bueno, esta medalla que conseguiches hoxe, tras todo o teu entreno, a que lle vamos a dedicar? Pues a mi familia, a mis primos y a mi madre. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista e enhorabuena de novo. Gracias, hasta luego.
Moi boas tardes a todos e a todas. Atopámonos con noso medallista de bronce na categoría de combate juvenil masculino menos de 54 kilos. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro, enhorabuá por conseguir esta medalla. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Me llamo Borja, mi club Helenos y nada, muchas gracias. Bueno, Borja, era o teu objetivo para hoxe conseguir esta medalla ou foi unha sorpresa? Bueno, esperaba más, pero bueno, todo se consiguió, sí. E contanos, como levas esos nervios antes de ir a competir? Afectante moito? No, pero os teño. Un pouquiño presente sempre están, verdad? Sí. En canto aos combates, crees que houve moita competencia ou foi fácil pasar as rondas? No, no sé, sin más. La primera fue bien y ya después la siguiente ya pues se me complicó, pero nada. Pero bueno, por lo que vemos tampouco te supuso moitos problemas, verdad? No. E contanos, cal é a tua parte preferida de vir aquí a competir? Pues no sé, disfrutar compitiendo. Ya. Por suposto, o máis importante aquí é pasalo ben. E bueno, Borja, por outra parte, ti crees que calquera persoa pode facer karate ou hai que ter unhas características concretas para facer este deporte? Bueno, siempre que entrenes, pues puedes conseguirlo. É un problema para ti relacionar os teus entrenos coa tua vida escolar? Un poco a veces. Cuando tengo muchos exámenes, por ejemplo esta semana, no puedo ir casi. Y bueno, pero solo cuando eso. Ao final, organizándonos, todo se pode, verdad? Sí. Bueno, Borja, pois a medalla de hoxe a quen lla dedicamos? Pues a mi padre y a mi aboa. Pois dende aquí, para ese papi e esa boa que seguro que nos está vendo. Moitísimas grazas pola entrevista e enhorabuá de novo. Gracias. A continuación, la combate de mujeres final. También profesional de 52 kilos. Ana María Rodríguez,
Menos